Que tal, como están? Moi boas tardes, benvidos unha vez máis a Televigo, a Vigo a Debate. Hoxe imos falar sobre, bueno, pois un asunto que ven en realidade a colación dunhas xornadas que se van celebrar a próxima semana aquí en Vigo. Son as séptimas xornadas da Rede Galega contra a Trata por unhas novas masculinidades fora do mercado sexual. Unha excusa perfecta para que podamos falar sobre un problema que pensamos que é un problema invisible, pero que debemos de visibilizar. E aí os medios de comunicación, a radio, as televisores, temos a nosa responsabilidade. Bueno, pois hoxe desde Vigo a Debate queremos exercela para falar dun problema, como decimos, que moitas veces pasa desapercibido e seguramente no barómetro do CIS non aparece ou non aparece no punto no que debería aparecer, como é a trata de blancas e a escravitude sexual. Para falar sobre este asunto temos connosco a Silvia Pérez, que é socióloga e ademais da Rede Galega contra a Trata de Blancas. Que tal, Silvia? Como estás? Boa tarde. Hola, boas tardes. E para falar tamén sobre este asunto nos acompañan Carme Adán, ex diputada do BNG. Que tal, Carme? Como estás? Boa tarde. Boa tarde. E nos acompaña tamén María Xosé Porteiro, que podemos decir, ademais autora de libros como Cobardes, que estamos vendo aquí, precisamente que fala sobre isto, sobre o papel dos homes, que é un dos temas que vamos a tratar, dos puteros, que o temos que decir así claramente, que son parte deste entramado que é responsable de que todas estas redes sigan funcionando. Tamén este libro que estábamos comentando antes de empezar o programa, Emigración de mujeres gallegas a Cuba, las hijas de Galicia, con moitos casos tamén de mulleres que foron levadas de Galicia a Cuba para prostituirse. Todas as mulleres que constituíron a Asociación Benéfica Fillas de Galicia eran mulleres prostituídas. O 11% de todas os migrantes eran mulleres e deles a grande maioría iban contratadas igual que hoxe se fai coas mulleres que proceden de países máis pobres. Igual. Para que vexamos que podemos estar en ambos lados da barreira, exactamente. Silvia, bueno, vamos a tratar de acotar un pouco o tema e organizar o debate. Primeiro, definamos o concepto. Que é a trata de blancas? Por que ocorre e con que fin? Ben, primeiro hai que facer unha precisión con respecto á propia denominación. Normalmente se coñece socialmente trata de blancas en relación precisamente con unha connotación un pouco etnocentrista e racista da consideración da trata, precisamente ligado a antes ao que acabas de comentar, María Xosé, cos inicios da comercialización do corpo das mulleres e que estaba ligado a ese tráfico ilegal de fronteiras que se utilizaban as mulleres máis desfavorecidas. Hoxe o termo se refire a trata de persoas, ou máis ben concretamente trata de mulleres, porque a trata de persoas ten cara de muller, e se podría definir como aquel proceso de captación, traslado e explotación dunha persoa mediante o cal se produce a través duns medios donde prima o engano. Este engano non se ten por que producir de cara únicamente á actividade que vai realizar a persoa, é dicir, a finalidade de explotación, que normalmente é sexual, hai laboral tamén, pero a maior parte é de carácter sexual no caso das mulleres. E ademais na que nos queremos centraros en este programa. De acordo, pois neste proceso normalmente o consentimento está viciado fruto de condicións nas que se vai a producir seguramente esa explotación que son enganadas ben ou donde se produce unha servidumbre de débeda ou ben de cara a realizar chantaxes e os condicionamentos da propia actividade, e tendo en conta ese tipo de elementos xa se pode estar considerando delito de trata. Temos que recordar tamén que é importante que o delito de trata tipificado no Código Penal é moi recente, é do 2010, no ano 2010, vale? Antes este delito, de algún xeito, se estaba traballando policialmente e penalmente a través de outros articulados do Código Penal onde primaba o tráfico. E agora mesmo en que momento nos encontramos legislativamente? Legislativamente se fixeron avances importantes, isto tamén hai que dicilo, pero son insuficientes. Temos que ir hacia unha lei integral de trata e temos que... Como pasa coa maioría dos temas de xustiza social, verdade? Adoptan pasos iniciais, pero sempre insuficientes. Parece que non chegamos nunca a unha normativa, un regulamento efectivo. No Parlamento galego se modificou moi recentemente para
modificar a lei galega de prevención e tratamento da violencia de xénero para incluir o concepto de trata de mulleres e nenas, se modificou no, bueno, se non me falla a memoria, en xullo de 2016. En 2016. Xullo de Sí. 2016. Me sonaba a mí en 2016. Entonces, porque, bueno, porque realmente é un concepto, digamos, bastante recente, porque antes se utilizaba moito o concepto de tráfico, bueno, que era un concepto erróneo, pero efectivamente era un que máis en uso, e para adecualo, e que algunhas desas mulleres, bueno, tamén por proposta da propia rede, ¿no? Pois se fixo esa tramitación, e iso implica tamén certos dereitos sociais, unha vez que o traballo voso e das forzas e corpos de seguridade podan acceder despois a algún tipo de recurso. Eu creo que é importante tamén reseñar que unha das iniciativas e por eso dedicamos a xornada ao papel dos homes, que os organismos europeos se teñen moi claro que un camiño para poder atacar de algún xeito a trata sexual é desalentar a demanda. Hai que iniciar e temos que ter un compromiso, e eu creo que aí os partidos políticos pois teñen un papel importante, evidentemente, de cara a iniciar algún tipo de elementos e de medidas que incidan na sensibilización para desalentar a demanda. Isto que quere decir? Que hai que concienciar aos homes, sobre todo varóns, que son os consumidores de sexo de pago, de que poden estar cometendo, sendo conniventes con un delito contra os dereitos humanos das persoas, e neste caso das mulleres, e que están exercendo violencia na compra de sexo de pago. Eu creo que, e isto é o que vamos a analizar nas jornadas, non? Que a balanza ten que ir máis hacia estás cometendo unha atrocidade contra outra persoa que está sendo forzada, máis que a un delito, unha situación que pode levar en definitiva a unha sanción administrativa ou pouco máis, pero sí que concienciar as persoas de que en moitas ocasións, seguro que non en todas, cando van, non sei como chamalo, cando van de putas, vamos, falando en plata, pois que están participando nesta rede, neste entramado que decía eu antes, non? Non sei como ves, Silvia, eu creo que hai que traballar dunha forma dende todas as bandas, todos os ámbitos. Efectivamente, primeiro porque os nenos e os mozos son iniciados non a través da educación sexual nas escolas ou nos centros de ensino, nos institutos, sino fundamentalmente a través da pornografía. Eu leía un informe un pouco tamén para poder debatir contigo recentemente, donde a media de idade de iniciación á pornografía no Estado español estamos falando entre 10 e 11 anos a través do móvil, aunque nos parezca imposible, xa sei que igual os pais e nais que nos están escoitando lle parece unha idade moi temprana, pero é así, é o que din as estadísticas, e porque pensemos, a pornografía está nun móvil, e eu sei, calquer neno ou nena ten un acceso a un móvil, e además a pornografía en moitos casos fai un uso do corpo das mulleres, bueno, violento. Sí. É dicir, xa aí comenzamos unha primeira socialización utilizando as mulleres como un obxecto contra a súa vontade, en sexo moitas veces non correspondido, o sea, por parte da muller, e iso é o que están vendo os nosos mozos. E despois, e ademais, entramos en Vigo e en unha grande valla, o que hai é un reclamo de mulleres como obxecto, como recentemente foi denunciado, eso tamén o están vendo, digamos, seguimos falando dos mozos, e despois, e además, o concepto de pásalo ben implica prácticas que a nos parecían, como decíamos antes, casi de outro século, pero parece que se volven a impoñer, igual tamén temos que repensar como estamos educando, que estamos facendo, para que algo que debería ir cara, non sei, comprar sexo en unha sociedade na que, creo que non existe igual unha represión que existía fai unos anos, es que queiramos, estemos educando utilizando a sexualidade como poder dos chicos sobre as mulleres e non como unha relación entre persoas. Sí, iso non ven nas normativas educativas, debería de estar. Bueno, creo que é un traballo que queda por facer. Son moitos frentes que hai que aunar para, de algún xeito, poder equilibrar esta situación que está moi basada na desigualdade de xénero. Aparte de que non sei se a Interpol realmente funciona como debe funcionar, porque a veces me pregunto si se persigue realmente as mafias. A estas mafias. María Xosé. Bueno, en este asunto son moi belixerante e moi pouco correcta políticamente.
en algún momento mellor digo Eu cousas. intentei e non fun capaz. No, quero decir, non tanto por las palabras que se usen, sino polo concepto que eu teño ou a dimensión que desde o meu punto de vista lle hai que dar a cuestión da trata e tráfico de persoas, basicamente do sexo feminino, tamén moitas menores de idade, tamén do sexo masculino, pero feminizados, é dicir, para un uso patriarcal do sexo con nenos varóns, e francamente non son capaz de abordar este tema sin falar abertamente da prostitución, é dicir, en todo o rato que levamos falando non atopei esa palabra por ningún sitio, sei que está sendo moi discutida neste momento e que pode ser lugar de discusión para o movimento feminista, pero eu personalmente aquí me sento a falar dicindo de antemán a que nos queira escoitar e a min en particular que ambas as dúas cousas levan ao mesmo lugar. A non ser que empecemos a falar de que somente son tratadas, é dicir, que se poden considerar mulleres violentadas ou sometidas a violencia ou sometidas a maltrato, aquelas que primeiro foron traficadas no sentido de que foron tratadas como un comercio. É dicir, o tráfico non é tráfico de circular, sino é o feito comercial. Claro, é dicir, tráfico de drogas. Pois tráfico de drogas que é? Pois tráfico de sexo, que é tráfico de sexo? Polo tanto, quero deixar isto claro de antemán. Me parece que si sabemos, como xa se dixo aquí, que nada teño que dicir en contra do que dixestes, sino a partir de todo o que dixeches, decir que efectivamente hai unha mesma industria, que é a industria do comercio sexual, na que está incluída a pornografía e na que está incluída o comercio a través de terceiras persoas. Basicamente hai unha industria na que hai un reparto do traballo e un reparto de funcións, son cousas distintas, non? Pero hai un reparto do traballo e un reparto de funcións. Bueno, pois a pornografía, sendo como é algo que para sociedades nas que acadamos un grado de liberdade importante e as mulleres en particular, sobre todo as que somos maiores, vivimos épocas nas que falar de sexo era ir directamente ao inferno, agora resulta moi difícil poder falar do sexo desde a nosa posición libre e que defendimos a liberdade a usar os nosos corpos e a disfrutar dos nosos corpos, ter agora que falar do sexo como se viñésemos a reprender a alguén por practicar sexo. Atención, quixera deixar todas estas cousas claras e ditas de antemán, porque non sei se ao mellor todo o mundo que nos escoita sabe estas cousas. Non, penso que se deixou claro todo o momento o matiz entre sexo voluntario e sexo obligado. Pero me da igual, que a min me da igual o sexo voluntario, é dicir, por eso non é tema de debate nesta mesa agora mesmo tampouco. Sí, pero eu estou advertindo que non podo falar do outro sin en algún momento facer referencia ao anterior. Non pido disculpas, digo que para min é o mesmo. Polo tanto, se unha muller non é senegalesa, nin nigeriana, nin colombiana, nin brasileira, nin tivo que pasar fronteiras sin documentación, nin retiraron o pasaporte, e é de Elche, e é captada igual por unha rede, pois non fai falla que atravese unha fronteira sin papéis. Esta persoa está nunha situación semellante e o mellor resulta que non ni siquiera é de Elche, é de Vigo e traballa en Vigo e está sendo obxecto dunha violencia na forma de entender o sexo e o corpo da muller, como moi ben dixo Carmen, e debería de ter empezado por este final teu, non estamos falando de sexo, sino de poder. De poder. É dicir, esta actividade o que permite é desafogar a necesidade e a satisfacción do sexo primario no sentido de ser o prevalente na sociedade, contra ou sobre o segundo sexo, que así o definiu moi ben Simone de Beauvoir, e que evidentemente, como nas linguas, non? Lingua A, lingua B, sexo A, sexo B. O sexo A, o sexo prevalente, xa non é un problema de ter un orgasmo, 2, 3, 4, 25, non é un problema de probar cousas novas, é demostrar que pode, cando quere, e porque ten 5 euros ou 10, ou porque, polo que sexa, que pode usar o corpo dunha muller para a súa satisfacción. E se é pola forza, está ben visto. Ten morbo. E o peor de todo é que as nenas tamén consumen ese mesmo porno e ven un modelo de comportamento sexual que fai que elas consintan, é dicir, é que é todo un entramado tan terrible que non sabes, xa remato e que tiña que desafogar. Non sabes como agradecen a túa primeira iniciación no tema, porque efectivamente hai puteros, hai rufiáns, hai toda a vida se dixo macarras, é dicir, hai proxenetas, hai mulleres prostituídas e hai puteros que teñen 20 anos, que teñen 18 anos, hoxe en día e que van a celebrar o seu cumpre
a darse unha festa con mulleres as que non queren ter sexo. As de queren humillar. Queren demostrar que son poderosos. Mira o exemplo da manada. Que estaba pasando ali? Estaban actuando os uns para os outros. Entón, xa o dixo aquí. Sí. Bueno, eu concordo con todo o que dixetes, María Xosé. De feito, a ver, a Rede Galega contra a Trata engloban 10 ONGs que traballan directamente con víctimas de trata en Galicia, pero a detección da situación de trata é moi complicada, entre outras razóns porque é moi difícil dilucidar que se dé durante todo o proceso o que acabas de dicir o que conleva o coñecemento de cada caso para poder adquirir un estatus de confianza suficiente como para que se revelada esa condición de captación, traslado para a explotación. E iso leva a que a maior parte dos casos as mulleres que están en situación de explotación sexual e mesmo as que poden estar consideradas simplemente en situación de prostitución son víctimas de trata non detectadas, vale, institucionalmente. E iso xenera en moitas ocasións unha violencia, de feito hai moitos estudos xa que falan de que incluso de que existe un continuo nesas situacións, é dicir, non se pode disociar, aínda que legalmente se o facemos, porque é normal que xurídicamente se teña que definir claramente cando se dá unha situación ou outra, nos estadios da vida dunha muller non hai esa disociación porque é un continuum. Normalmente a situación de trata se produce nun momento dado da súa vida, que é cando se produce ao mellor ese traslado, que non ten por que ser derivado dun cruce de fronteiras, pode ser incluso dentro de España por parte dunha española, non inmigrante, pero bueno, a maior parte son migrantes e de fora. E despois a situación de falta de oportunidades e de desigualdade e de empobrecemento e de precariedade leva a que a persoa transite por ese continuum de explotación sexual hasta ao mellor incluso prostitución, é dicir, sin estar explotada. Pero todo ese proceso xenera un dano na muller. De feito, está constatado que precisamente xenera máis trauma incluso a situación de permanencia de prostitución e non tanto de trata, porque na trata se é consciente e a sociedade, digamos, que está solidarizada cando se produce esa situación de violencia extrema, non? Pero en cambio que a prostitución non. A sociedade, no caso da prostitución, non percibe que exista un dano. Se percibe que, precisamente o que acabas de comentar, bueno, hai que diferenciar, non? Estamos sempre distinguindo, está forzada, está voluntariamente, bueno, pero que é a voluntariedade cando hai falta de oportunidades e o consentimento? Sexo voluntario ou sexo obligado, non falaba de prostitución voluntaria ou prostitución obligada. Sí, pero se pode considerar sexo aquel que está pagado? Ao mellor xa non teríamos de considerar unha relación sexual aquela que se pague. Tal vez sexo... Ao mellor é abuso especializado dedicado a iso. Non nos perdamos tanto na linguaxe, porque sexo é obligado tal vez sean términos contradictorios, efectivamente, pero bueno. Claro, porque que é sexo? De alguna forma hai que o sexo é referenciarlos. cando ambas partes desesan ter unha relación. No caso da prostitución non hai desexo de ambas partes. Está primando o desexo de un, donde se instrumentaliza o corpo de outra persoa para a masturbación, para a súa masturbación. E ten que ser un tipo de corpo determinado, porque é o exercicio dunha feminidade enfatizada. As mulleres non se visten de determinada maneira e é o home en base a unha suposta necesidade básica sexual que se supón que é irreprimible e pola cal necesita cubrir a través da prostitución, porque esa é a legitimación social que subyace na institución da prostitución, pola cal se lle ofrece ese exército de mulleres para a súa compra e a satisfacción sexual. Esa satisfacción sexual debería de ser posta en dúbida, porque é por unha das partes, con lo cual non sei hasta que punto eso se podría considerar relación sexual, entendida como sexo sano, como podría entendelo a OMS, de que hai que desarrollar cada un a súa sexualidade, pero sempre respetando os límites da liberdade sexual da outra persoa. Aí non se están respetando. Co cal, incluso podríamos estar falando de outro tipo de términos. Eu apuntei aí foi pouco uns, pero vámoslo deixar de lado, non? Porque a mellor máis que nada para non perdernos, porque efectivamente un tema moi denso, moi amplio, que engloba demasiadas... Está claro que creo que o que está aí é que aí non hai unha relación sexual, o que hai unha relación de dominación. Eu pago e, polo tanto,
o que agora, pues, afortunadamente, non? Pues seguramente pues, coa miña parella ou co non sei que non se podría facer porque as mulleres teñen outra concepción da sexualidade e dos seus corpos, pues aí a forza, porque pagando a alguén que evidentemente pues, bueno, necesita de esos cartos seguramente, ¿no? Porque aí entramos a, sí, a liberdade, pero es moi pouca a opción, es moi poucas as opcións. A mí o que me parece moi interesante é que poñades a debate, ¿no? Que eu creo que é algo que non estamos facendo, outras novas masculinidades, porque o masculino tiene que sentirse como masculino en función da dominación do femenino. Ese é o problema que está de base, porque alguén, o sea, un mozo de 18 anos que non vai a ter, pues, seguramente ningún problema para ligar, no, o sea, será, en termos serais, no? Mirando pues, para os mozos e as mozas, porque sinta a necesidade de a súa masculinidade mostrala a través da violencia e da dominación das mozas e non a través do entendemento e de compartir un momento de placer o que eles libremente decidiran, ¿no? Entón, aí eu creo que é o problema e por eso, bueno, pues parabéns polas jornadas, porque ás veces dixemos aos mozos así, non, nos preocupamos de falar das mozas e, pues tamén dos mozos, que ocorre? Por que non teñen unha masculinidade máis sana? Porque eu creo que unha masculinidade baseada en el dominio e facer dor a outra persoa é unha masculinidade insana. É como se para ser xefes dunha empresa houvese que ser sádicos. A explotación do home polo home, que xa tan asumida en termos sociais, que é algo horrible, pois agora teríamos que falar da explotación da muller polo home coa mesma sensación de algo que hai que combatir. Porque é unha explotación. E hai alguén que se beneficia, pode ser simplemente na súa necesidade que confunde cun dereito. A necesidade sexual do home está asumida, e estamos vendo co tema dos centros de aluguer, que é outro asunto, pero se confunde cun dereito. E entón, aí, digamos que a perversión de todo o que estamos a falar, non me refiro a perversión sexual, sino a perversión social que iso conleva, é que a xente máis nova non sabemos que vai pasar dentro de poucos anos. Que tipo de noción de violencia vai ter? Porque a violencia non é só a sexual, evidentemente, violencia, ti podes ter, imaginemos un acto sexual convencional, vale? Imaginémolo, pero imaginemos que para ese acto sexual o tío se viste de nazi, e a ela a viste de xudía, por decir unha chorrada, pero por imaginar que o tipo de satisfacción que se procura pois é moi complexo. Hai unha serie de televisión onde se viste de Guardia Civil. Bueno, exactamente, é que tampouco estamos... Trata de exercer ese papel, non ese rol horario creo que a xente moza está moi rodeada de violencia. Unha parte importante dos videoxogos, el placer consiste en matar, que é algo que me... E máis, porque tamén hai videoxogos de tipo sexual onde está en infringir dor. Claro, se tú entendes que o teu placer e a tua realización do teu desexo está en infringir dor, claro, eso configura unha identidade. Normalizando o sadismo. Hai unha interiorización na construcción do propio erotismo moi ligado precisamente porque a erotización tamén é unha construcción. E nesa construcción estamos sendo educados e efectivamente constatamos que a pornografía é a pedagogía da prostitución, é onde despois se pon en práctica todo aquelo que evidentemente non vai negociar ca parella, ca muller ou ca amante ou, en fin, esporádica ou do que sexa, ca muller que está en situación de prostitución se impón co diñeiro. Entón, nesa imposición non hai negociación, a negociación polo menos non está nunha igualdade mediante a cal a persoa pode facer escollas. Entón, claro, se erotiza a dor, a violencia e na prostitución aí é onde, digamos, que se desarrolla un espazo de sociabilidade masculina onde hai unha total impunidade, porque realmente a normalización de feito que existe cos proxenetas e co sexo de pago é manifesta. No Código Penal está reflectido que a explotación sexual está penada e, sin embargo, hai moi pouca preocupación por perseguila. A mí Silvia chamame a atención que iniciamos o debate falando da trata de blancas, da estructura mafiosa das redes internacionais ou nacionais, é o mesmo neste caso. E, sen embargo, quixemos que se estes ir á base do problema,
que en definitiva non é máis que a Bueno, relación, en ese momento, que a relación a comercial. porcentaxe de trata debe ser Pareceme moi altísima interesante, para de verdade, prostitución, pareceme moi interesante porque ademais sí que é verdade que no poso é onde crecen os árboles, pero estaba preguntándome se estas medidas, porque ao principio decías sí que se están dando pasos, se están adoptando medidas, pero esas medidas tamén van a esas bases. Se están tratando de atallar, falabas ti antes, por exemplo, Carme, da educación, se están tratando de atallar todo isto, os videoxogos, por exemplo, que falabas en un momento, Carme. Existe unha normativización, unha regulación, unha legislación que trate de controlar os contenidos deses videoxogos? Eu penso que parte das eivas que temos neste momento. Me ides permitir que vayamos un segundiño a publicidade e enseguida voltamos e seguimos falando disto.